traballo digno e na nosa terra. Estamos fartas e fartos de que PP e PSOE nos veñan vendendo políticas fracasadas que xa sabemos onde levan, pois estamos a padecelas. As súas son políticas de recorte gasto social, de reforma de pensións, de axudas públicas á banca, de 5 millóns de parados, de estancamento económico, de perda de dereitos sociais, de recortes salvaxes en sanidade, en educación, en política de promoción do emprego. Sabemos de sobra como funcionan. Aquí no Salnés, en Vila García, temos exemplos claros do que representa a súa xestión. O desmantelamento do hospital, o despido dos traballadores de Cesdega, a situación das traballadoras de Alfageme. E poderíamos seguir cunha longa listaxe. Fronte a todo isto, temos que ter claro que hai, que existe, unha alternativa real e de esquerdas. Unha alternativa que se implica coas necesidades do pobo galego, xa que así o leva facendo dende a súa creación. Esa alternativa é o Bloque Nacionalista Galego. Esta é a única alternativa que nos pode tirar da crise con xustiza social e colocando a Galiza no lugar que lle corresponde no Estado, porque co BNG nas Cortes Galiza ten voz e voto en Madrid. Unha alternativa que pon os intereses e os dereitos de galegas e galegos por riba dos intereses especuladores dos mercados. Unha alternativa que aposta de la democracia, porque por suposto que no BNG pedimos democracia, porque a que temos é ben deficiente, porque votar BNG significa apostar por unha democracia máis participativa e de maior calidade. Temos que ter claro que estas non son unhas eleccións máis, estas eleccións son cruciais para Galiza. É fundamental que teñamos máis forza en Madrid. Canto máis votos teña o BNG, máis forza terá Galiza e máis forza terá a alternativa galega de esquerdas que o BNG representa fronte ao bipartidismo que nos queren vender dende o Estado. Insisto de novo, insisto, para que o noso país, para que Galiza teña máis forza en Madrid, para que non poidan actuar como se non tivésemos dereitos como a galegas e como a galegos, pídovos que o día 20 votedes a voto útil en Galiza, que votedes ao Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Pídovos que de aquí ao día 20 sexades a voz do BNG. Convirtades ese aprobado voso en aprobado da xente de Galiza que está comprometida co país e que está comprometida coas maiorías sociais. O BNG é a única opción para pararlle os pés ao PP. Sabémolo nos distintos concellos desta comarca. Sabémolo en Galiza frente a Feijó. Teñen que sabelo tamén en Madrid, que somos a única alternativa ao PP. O BNG é o voto útil para un cambio real, non para un simple recambio. O BNG é seriedade, o BNG é compromiso con Vila García, compromiso co resto dos concellos da comarca que representan os compañeiros e compañeiras, e compromiso con Galiza. O BNG é a alternativa galega e de esquerdas. Que o BNG sexa unha alternativa galega de esquerdas máis forte o día 20 depende de todos e todas vós. A traballar até o día 20. Votade BNG. E votar pola reforma fiscal, pola banca pública, polo traballo e polos dereitos. E eu cando pido o voto ao Bloque Nacionalista Galego, digo que non o pido para castigar a ninguén. Hai quen di que pedimos o voto para castigar a Partido Popular e Partido Socialista. Eu non quero castigar a ninguén. Pedimos o voto para o Bloque Nacionalista Galego para que non nos sigan castigando como galegos e como galegas e, dende logo, como traballadores e traballadoras. Pero pedímolo. Pero pedímolo en positivo, porque temos razóns, temos alternativas, temos propostas diferentes, mellores, útiles para sair deste pozo no que nos meteron. E que todas e todos vós, do mesmo xeito que a nós,
cando vayades a falar coa xente que é necesario facelo en todas partes, na carnicería, na pescadería, en todas partes temos que falar coa xente para que vexan o Bloque Nacionalista Galego como esa forza útil, tamén tedes, como digo eu, esa seguridade, esa comodidade de que cando lle vades a pedir ese voto útil a xente, lle podedes demostrar a utilidade do voto. E a utilidade do voto non é unha cousa de futuro, sino que é unha cousa de presente e do que o Bloque Nacionalista Galego fixo ata agora e que foron os diputados máis útiles no Congreso dos Diputados e no Senado de toda a historia de Galicia, independentemente de outros diputados elexidos no noso país. Aunque sí é verdade, disimule o que disimule, se disfrace do que se disfrace, señor Rajoy, é que o señor Rajoy anda con malas compañías. E o problema de andar con malas compañías trae consecuencias. A mí sempre mo dixo miña nai, rapaz fuxe das malas compañías. E máis, calquera de nós que teñamos un fillo, se fai algo así un pouco regular, decimos, son as malas compañías. Por que levo? Bueno, en este caso digo malas compañías porque anda demasiado sentado comendo demasiado y cenando demasiado coa COE. Y es una compañía perigosa. Mala, mala, mala compañía. Esa COE que nos di que hay que ir ao copago na sanidade e na xustiza, pouco tardará nas autovías. Esa COE que pide despido máis barato. Bueno, podíamos nos fazer o contrario, empezar a pedir despido barato para os grandes empresarios, para os que están nas caixas, para os grandes gestores. A ver que lles parece. No, porque eles, e o digo sin máis, vos fixadevos, eles non se privan, eh? Despido barato porque esa é a clave. Mentras tantos que dirixen os bancos cobran cada vez máis e se se teñen que ir, de barato, barato, nada. Ben caro, non? E nesta campaña electoral, eso que nos podemos transmitirlle a xente e levar aos debates que se están a facer, pois demostra que as outras forzas políticas atópanse con dificultades para discutir con nós, para debatir con nós. Porque, claro, se pensan que cas cabezas de lista da provincia de Pontevedra non vayan os debates que se están a facer onde a cabeza de lista do BNG vai, que se poida considerar ou nos poidamos considerar como menospreciadas ou que un desprecia a nosa candidatura. Non, porque non somos tontos e tontas neste caso. Sabemos perfeitamente por que é. E realmente o que ve é pura e simple cobardía de non ter capacidade de discutir con nós porque non teñen nada que decirlle á cidadanía. Santiago, temos unha demostración, eh? Ollo o que está facendo o Partido Popular na Xunta de Galiza e que nos din que o que van facer en Madrid. E aquí xa temos os recortes na sanidade, os recortes na educación e os recortes nos servicios sociais, pero en cambio, nos orzamentos da Xunta se multiplican o gasto corrente que había que explicar ou nos terían que explicar a donde van. Por eso, porque temos que parar a dereita, porque temos que frenala, porque temos que conseguir que non teña esa maioría que poida pasar o rodillo e facer a política que queren. Por eso, a utilidade do voto, a utilidade do voto nacionalista, a utilidade do voto o 20 de novembro para defender o emprego, para defender os servicios públicos e para defender a democracia. O 20 de novembro, votar o BNG. Gracias.